É o día! Chegou o día! Chegou o día! O primeiro dos 3 especiais do 50 aniversario do Doctor Who. 60. 60. Como pasa o tempo? 60 aniversario do Doctor Who. Entón, o primeiro que vamos facer antes de ver o episodio é falar de que pensamos que vai acontecer no episodio e comer castañas. Importante o tema das castañas. Entón, Vale, que queremos que pase ou que crees que vai a pasar? Bueno, ambas. Que Sarah Matt Smith. crees ou queres que saia Matt Smith? Creo, en certa maneira, porque penso... A xente pensa que pode estar facendo un Andrew Garfield nas entrevistas, dicindo, eu non sei nada desto, Pode ser. pero vamos a ver. Aparentemente, pareceme que non se estará tratando o 60 como o 50, parece que o 50 foi máis un hito, pero eu creo que sí que vai haber sorpresas igualmente, que non estamos a ver o mesmo feito que Sharon David era na Catherine Tate xa en si mismo. Eu primeiro, acertante, o que escutei en pero- entrevistas é que a idea surxiu durante o confinamento porque Russell T. Davies, Catherine Tate e David Tennant falaron de reunir a bella equipa e facer un episodio das personaxes situado temporalmente naquela época, facer como unha aventura perdida. E esa foi a idea que despois, pois, con todo o que aconteceu, evoluiu no que temos agora, que é o 14º doutor David Tennant. Porque non lle chegaba con ser 3 doutores, que agora son 4. Porque é o 10º doutor, rexenérase en sí mesmo e crea un clon, entón xa son 3. E agora, outra vez David Tennant. De feito, vi un meme... Nunca son demasiados David Tennant. Vi un meme que me fixo moita graza que dicían spoiler, o final da serie de Loki, moi boa serie, por certo, é que se acaba regenerando de David Tennant tamén. Só quería dicir que se aparece Matt Smith, eu non creo que sexa neste episodio no primeiro. Eu non o sei, quero dicir, eu falo de todos en general, non sei como se van a gestionar. Pois, Xente que quero que apareza, todos. home, a ver, os doutores vellos non, porque xa apareceron no último de Jodie. Probablemente non vai a ser Matt Smith o único protagonista, porque xa foi o protagonista dos 50. Cousa que a mí me importaría que volvera a pasar, pero... Matt Smith, we love you. Pero a mí faríame máis ilusión Capaldi. A ti Porque sí. Capaldi... A ver, sinceramente, Christopher Eccleston, pero non vai acontecer. Porque Christopher Eccleston se deixou a serie precisamente porque estaba enfadado con Russell T. Davies. Entón, agora que Russell T. Davies volta, esquecémonos de Christopher Eccleston. As estives pode facer cousas moi guais, porque fixo o reencontro de Billie Piper, Freema, Jan Barrowman, todos juntos. O sea, pode facer o que queira esa persona. O sea, fixo os Avengers antes dos Avengers. Porque ese final de temporada foi moi Avengers. Foi xuntar 3 series que había, o sea, Doctor Who máis os spin-offs, e xuntar todos nun último... É verdade. É que Russell T. Davies pode facer o que queira. Pode facer o que queira. Como pode facer o que queira, demostrou que pode facer o que queira, tendo a posibilidade, e sendo o 60 aniversario, estando ele, non crees que traiga xente, ten que traer xente. A quen? Home, eu creo que Jodie ten que salir. Non sei por qué. Pero que marchou hai tan pouco tempo que ten sentido. Sí, sempre. A ver, Jodie quero moito, Jodie ben escrita, por favor. A ver, ao meu pesar, porque non é porque non queiro, pero é o que menos me fai ilusión. Supoño que máis sentido ten, pode ser Peter Capaldi, porque está aí no medio. Non fai ni moito nin pouco. Fai moito. Peter Capaldi fai moito, dos mellores. Non estuvo casi nos 50, aínda que foi unha aparición increíble. Vale, aínda así, quero ver a Matt Smith. Compañeros, o sea, sería unha fantasía que saliera Karen,
sería, pero eu aposto máis por época Russell T Davies. Eu penso que Rose... Porque ele vai dicir, eu vou como eu. Sí, a ver, se ata Murray Gold, o compositor da música tamén voltou, ou seja, é todo equipa Russell T Davies. Eu penso que Marta é posible que apareza. Ai, Marta, eu sempre tuve unha relación un pouco así amor-odio, pero Porque agora mellor, así que aparece. vai aparecer Unit, iso seguro. Sí, xa casa. Con Catherine Stewart, Kate Stewart. Entón, eu penso que dentro de Unit vais a traballando Marta. Entón, eu conto cun cameo de Marta, que apareza por ali en plan... Eso quer decir que tamén estará Mickey. Non, Mickey non vai estar porque non vai aparecer en nada máis de Doctor Who despois das acusacións que houbo. Ai, verdade. Vale. Entón, Mickey, esquecémonos de Mickey. Está divorciada agora. Sí. Nos esperamos. Viva. Os tres especiais. Por lo que teño entendido, cada un ten un estilo moi diferente. Este primeiro é máis fantasía, máis Doctor Who clásico. O segundo é máis escuro e o terceiro é what the fuck. É como mind-blowing. É máis... Non sei por que falo tanto inglés. Eu que vin é que son como independientes, que eu pensei que non, pensei que era unha mesma historia e non? É, por exemplo, de Neil Patrick Harris, chamase, non? Ese é só o último, non? O Toymaker. Eu penso... E o Toymaker, supónse que é un personaje que se... Bien aquí. É un personaxe que apareceu na primeira, o sea, co primeiro doutor. Eu vi eses episodios, estaban ben, deixábanse ver dentro do que é ver Doctor Who dos anos 60. Eu penso que o Toymaker vai ser a historia que vai ser o paraugas dos 3 episodios, mas que cada un vai ter unha historia diferente. Entón, esta primeira historia é con Bip de Mip de Bip de o bichiño este, o ET raro. Entón vamos ter o reencontro do doutor con Donna, vamos coñecer a filla de Donna. Vamos a ver como é que pode parecer Donna e o doutor xuntos. Claro. E vamos a ver a Wilfred. Ai! Ai, que peniña me vai dar agora que o autor está morto. O sea, chegou a gravar todo? Ou grabou algo. Sí. O sea, hai fotos del no set grabando algo nunha cadeira de rodas. Mira, que eu estou repasando, é que non podo con ese señor, é que é demasiado... Faino tan ben, é tan adorable. Ai, mi má, o sea, cando lle di que orgulloso estaría se fora seu... Sí, pero por a súa culpa, regenerouse David Tennant. Que final pensas que lle van dar a Donna? Porque se Donna volve, recupera a memoria e está co doutor, como vai acabar a ver, Donna? Teñen que arreglar de alguma maneira porque eu creo que se tes a oportunidade de que se xunten de novo Russell T Davies, David Tennant e Catherine Tate, tens que facer de alguma maneira que Donna teña o final que merece, que é que se acorde do doutor, pero que pode seguir ca súa vida, pero acordándose de todo. Pero é tan... Mira, a ver... Era bonito o final perder a memoria, é triste, pero bonito, ben feito. Innecesariamente triste. O sea, está ben, porque non van ter todos tampouco o mesmo final. Pero, se de repente se acorda, así, está bonito. Ou os trailers todos que houbo eran misleading e nos estaban levando a que pensásemos unha cousa e vai ser outra cousa totalmente diferente o episodio. Porque están centrando moito todo en o doutor, con Donna, despois o Toymaker... Pero ese vai por outro camiño, o episodio. Punto importante, polo que eu estuve ben falada bastante tempo, é bastante moito, con Russell T Davies. David Tennant vai ir ca roupa de Jodie? Non. Porque se regenerou cambiando de roupa, cousa que nunca pasou, pero pasou agora. E tuvera un pouco aí de controversia. Claro, e máis nun episodio en que o Máster estivo vestido coa roupa de Jodie. Sí. Que fantasía, verdad, non acordaba deso. E a cousa é, realmente o faría por os motivos que dixo ou haberá unha explicación dentro da trama do episodio? Moi ben, mo tenes que explicar. Porque tamén acontece unha cousa. Pero como é un doutor, como que non se sabe que pasa, porque é raro que volva a ser el, entón se supoño que terá unha explicación aí de cortocircuito. Pero tamén, viches o episodio especial de Children in Need que fixeron? Vino, sí. Non? Bueno, pues, que fixeron co... Podedelo ver, está
en sitios. Non sei se está en YouTube subido. Que o David Tennant, o 14º doutor acabadiño de regenerar, chiquitín. Sí. vai ao pasado e encontrase con Davros. Con Davros, cando aínda é unha persoa... O sea, ao principio de todo, da xénese dos Daleks. E dixo Russell T. Davies que ese é o Davros que ia ser de agora en diante. Porque non lle parecía ben que houvese persoas con diversidade funcional facendo papel de vilán. Entón pareceulle que daqui en diante, se ben o espírito non era ese, sí que pode ser lido desa maneira. Vimos dunha grande historia de viláns que foron caracterizados como persoas con diversidade funcional. Entón, que o novo Davros, daqui en diante, xa non ia estar nesa cadeira de rodas futurista, pero cadeira de rodas, senón que ia ser como sae nese especial. Xuti vai salir aquí. Xuti vai sair, só que non creo que saia... Mira como dicir, vou fazer unha aposta. Ao final deste episodio vamos ter unha imaxe final ou final ou postcréditos de Xuti Gatwa. Haberá máis, en plan, terá algo que ver nos episodios ou será como a partir de aquí Xuti? Claro que a partir de aquí. É que non sei. Non sei. Ou pode salir en plan, porque está este aquí. Claro. Con esta, non sei que. Eu penso que van xogar un pouco, porque podían facer como fixeron no 50 aniversario con Capaldi, simplemente aparecer nun cameo e xa está. Pero penso que van facer un pouco máis. Que van xogar co rollo este que se introduciu no último episodio de Jodie, do abismo onde están os doutores antes de se regenerar e bla bla bla. Sí. Que cando aparecen doutores vellos. Eu creo que van xogar con ese concepto un pouco. Como que Xuti vai estar como esperando. Como que era a vez de Xuti, pero saltou David Tennant por algún motivo. Verás despois do episodio como cando non teña nada que ver con isto que estás dicindo que van. Ao final vai ser un episodio super normal, super bonito. Que vaya ir do que dixeron, van a salir únicamente as persoas que anunciaron. Non máis ser sorpresas. Non, a ver, ten que haber sorpresas. É o 60 aniversario. Pero bueno, xa foi unha sorpresa que non o puseron nos cines. Pero claro, triple episodio, como faz eso? Pero deixanon ver no cine como outra vez. Pero iso, eu creo que están reservando iso por 75 aniversario. Ala, síame. Cando hai un 75 aniversario con 10 David Tennants diferentes. Veña, a ver, eu quero... Capitán Jack. Capitán Jack non polas controversias que houve. Tamén, a verdade. Mira que che digo, non vai sair Rose, pero vai sair a nai de Rose. Ai, non, que está no universo paralelo, nada. Ai... A ver, podería salir Rose porque no anterior venderon os que salía Billie Piper. Sí, bueno, non era como Rose. Non era Rose Tyler. Non. Entonces podería ser, porque ademais... Pero eu creo que está sobreutilizada. Clara! Non Clara pode salir, pero foi a protagonista nos 50. Protagonista. Claro, sí. Amy. Amy é... Pero Amy con David Tennant? Ou con Matt... Non, o señaron por aí, non sei. Eu creo que saben. Pero bueno, tamén están... Non, pero... Están mortos. Claro. Spoiler. Están mortos. Bueno, depende de en que época estean. Se van ao 1900 e pouco, non. Sí. Vamos a ver. Aquí o caso é 60 aniversario, 3 episodios e agora co apoio Disney. Poden facer o que queiran. Así que bajo. O que queren é, os últimos rumores que hai, é un spin-off, pero de entre os Silurians e os monstros mariños estes. Eu non quero que se convirta nun Star Wars, sinto moito por ti, pero eu non quero que haya un universo de Doctor Who, que parece que é o que pretenden, que haya que ver 1000 series e non podas seguir a historia principal, se non ves todas as series animadas, todas as películas, todo o que sea. Estou de acordo contigo, pero non ao mesmo tempo. Non quero que se converta nun Star Wars nin nun Marvel, pero sí que quero que retomen o que había na época de Russell T. Davies, que había Doctor Who, había o spin-off Torchwood para xente adulta, o spin-off Sarah Jane Adventures para xente máis nova, para crianzas, e nalgún momento entrecruzábanse, pero non facía falta ver todos para entenderlo. Entón, a mí o que me gustaría que fixesen sería encher cousas, ou seja, que fixesen, por exemplo, tamén que houve rumores, un
unha serie especial, unha miniserie do oitavo doutor na Guerra do Tempo. Que volvese o oitavo doutor, que tivo moi pouquiño tempo, Sí. e que fixesen un especial dun par de episodios de como loitou na Guerra do Tempo antes do especial de Night of the Doctor, da curtametraxe en que se rexenera no War Doctor. Jodie vai volver, pero non nestes especiais. Eu digo que sí. Ti dilo porque dá pelo corto, pero malo será. Mi má, que como sale con unha peluca... Como Matt Smith nos últimos Por episodios. iso... Pois que sale a calva con un Matt Smith tamén. Prefiero os apostos. Ou a trefita que lle fixeron no pelo a David Tennant no 50 aniversario. Mira, todo o que fixeron en todos eses casos, mal. Amy, porque además, Amy puxeron a peluca foi cando estaba calva por Marvel. Sí, por Guardianes da Galaxia. Que tipa, foi, o sea, rapouse a cabeza e despois non fixo falta nunca máis raparse. E ao principio tuvo que andar calva por aí. Sí. O sea, foi, gustou, Home, eu teño unha amiga que se rapou tamén. Non tanto, pero bueno. Que nos queda? Compañeros temos Rose. Sí. En... Rose, non. Marta, cameo seguro. No. Donna, obviously. Obviamente. Amy e Rory non creo. É que non teño pinta, pero eu quero. Home, querer, eu quero todo. Todos conducindo a tardes, outra vez. Repíteme, o sea, dame igual. O mismo, pero que a xente que hai hasta ahora. Clara, non. Eu creo que é un cameo pequeniño, si é. Así de pasada, home. Pero Clara está polo espazo... A filla do doutor. Jenny! Jenny? Jenny, sí! Jenny ten que salir, porque ademais ahora están moitísimo máis casados que antes. Están casadísimos. Casadísimos! E coñecéronse aí, claro. O sea, Ademais, ese personaje está por aí, porque repasando, primeiro morre, pero despois sí, resucita. revive. Bueno, pero é como un personaje como super interesante que quedou por aí e nunca se recuperou. É da época da Russell T Davies. 100% Jenny. Jenny. A nosa aposta é Jenny. Vai aparecer Mi Jenny. má ademais é tan divertida. Os dous juntos. Bueno. Fantaseando. Acabo aquí, xa estou contenta. Como parece Jenny e un David Tennant. Ben, pois a nosa aposta pro episodio de hoxe, bueno, no de hoxe, ou que en algún destes episodios vai aparecer Jenny, a filla do doutor, que é filla do doutor e muller do doutor na vida real. Exacto. David Tennant tamén estuvo no 50 aniversario, volve a salir de protagonista, non dijo nada, Matt Smith. Peter Capaldi. A ver, Peter Capaldi eu sei que ten que ser, pero a mí é un trámite. Bueno, o caso, queremos que sale máis antes da que está anunciada, obviamente, iso é un básico dun aniversario, non? Sí. Bueno, mira, quen sei, a verdade é que están todos ben, sempre estuveron todos ben elegidos, ainda que sea Peter Capaldi. En resumo, Russell T Davies, give it to me. Sí, non sei o que queiras. Give it to me, baby. Vamos ao episodio? Veña, ademais acabamos que sacas as castañas. Pois xa acabou o episodio. Que te pareceu? Perfecto. Como era? Pasou algo do que dixemos? Non. Nada Cero. de nada. Cero. Nada, cero. Pero é que foi perfecto igual. É que é tan suficiente con eles dous. Sí. Maravilla. Ai. É David Tennant, é tan David Tennant. É que é super David Tennant. Só que agora di que quere a xente. Que antes non o dicía e agora sí. Que é mellor aínda. É dona, é tan dona. Non sei o que é, pero é como antes. Sí, é que Non é como os de Cristina. é que é todo, porque desde a música foi genial, a música de Murray Gold, que ten as melodías da época do 10º doutor, pero variacións desas mesmas melodías, e era tan perfecto. Pero que teñen estes episodios? O sea, que fai Russell T Davies que non pudo facer Cristina? Non sei, porque o argumento é super simple, é un ET que parece boiño, reviravolta e é malo. Sí. Xa está. Mi. Ah,
Espera, primeiro, xenial como trataron o tema trans. Que É binary e non binary, sí, todas as referencias. claro, primeiro, que o doutor asume os pronomes do MIP e entón a filla de... O sea, Rose, a filla de Donna, dille, estás asumindo os pronomes? Di, ai, é verdade, perdón. Cales son os teus pronomes? He, she or they? E di, non, o meu pronome é o artigo definido, de MIP. Aí igual deberían empezar a sospeitar de que non era tan bo. Que unha cousa, vimos o episodio coas lexendas en portugués de Portugal e traduciron mal o dei. Puxeron, cal é o teu pronome? El, ela ou eles? Non fijé. Si, en vez de por elu, puxeron Sí. eles. Plan, ese dei non era plural, era obviamente o pronome neutro, pero... moi ben tamén, antes falamos do de Davros e a cadeira de rodas. Sí. Neste episodio sae a xente de Unity en cadeira de rodas que mola moito porque ten unha cadeira de rodas que ten Cachivaches. cousas como o Inspector Gadget, como de James Bond. É como en plan, aí está moi ben, que podes dicir, buah, quero ser así. Sí. Entonces eso está moi ben. Os poderes novos que ten o Sonic Screwdriver, que agora neste episodio fixo dúas cousas novas. Unha, facer así e facer unha pantalla, non? Un proxector para poder ver cousas, que me parece super chulo. E despois, cando fixo así, fixo unha barreira para parar os disparos. O sea, agora dibuja e fai WandaVision tamén. Sí. Ai, é que xenial, falando de cousas que fai, o que fixo foi romper o formigón dos fallados. Ai, para que fosen de fallado en fallado, de casa en casa, para fuxir. Que este nome é maravillosa. Porque gustoume moito a mensaxe de as apariencias enganan, e o MIP, que era boiño e riquiño, era malo como a peste, e as moscas estas, que eran feas e parecían malas, eran os bos. Cando puxo peluca, Oh, a perruca, por favor! Cando pon a perruca de xuíz. Que Deus. momentazo, por favor. Por favor. Que inesperado e que xenial e todo ben. É que está xenial tamén o detalle de que Donna deu todo o diñeiro da lotería do Uno, e a explicación é porque o doutor lle deixou dentro do subconsciente o de ser boa persoa. E despois se enfadas cando recupera a memoria. Home, claro, desde cando ela é así. O momento do dead naming, que non me gustou que dixesen o nome. Dixeron. Claro, cando pasan os rapaces, sí, dixen, sí, ei, sí. hola! Sí, Usan o dead name, entón... O sea, entendo dentro do contexto de que se meten con ela polo tal, pero non facía falta saber o dead name de Rose. E está guai porque, claro, o ser trans escolleu ela o seu propio nome, e escolleu Rose porque ten as memorias, os recordos de Donna, polo Dr. Donna. E, ollo, máis vale que saia Wilfred. Eso, que Queremos no, ver a Wilfred. Sí. Porque ese final de vamos visitar a Wilfred, pero ao final comeza a arder todo non? Sí. Que de Donna é botar o café por riba da tarde e se podela. E incluso o detalle só de que a tarde estuvera un chisme para facer un café. Sí. O sea, é que eses detalles son como o que fan tamén Doctor Who, sabes? E o que é super doutor é ese momento de Vitenat entrando na Tardis e flipando porque está renovada e correndo por toda a tarde como ¡ah, que guai! Tamén era o que estábamos facendo todos mentalmente, en plan, correr por todo. Está chulo, o que pasa que a mí as que son así como máis o primeiro doutor e tal, gustan máis as de agora, pero como despois cambiaba de colorinchis e así. Claro, que ten agora ten luces LED, porque... Sí, porque é unha tarde de streamer. É unha tarde de streamer. Eu estou super ofendido por un comentario que houve, que cando lle di Donna ao doutor, xa non se poden levar traxes tan apertados a partir dos 35 anos. E eu teño 35 anos, vale? Que poñan esa idade como límite entre ser novo e vello, non estou de acordo. Despois, ao final de todo, o MIP di que hai outra especie con 2 corazóns, porque o MIP tamén ten 2 corazóns, na Terra, seguro que lle interesa ao xefe. O xefe é o Toymaker, seguro, Neil Patrick Harris. Bueno, claro.
Que por iso está Doctor Who, porque como que ten unha historia no fondo que non lle quita o foco á historia principal que estamos tendo, que é a reunión entre o doutor, Donna e familia, e o MIP. Xa está, é simple, unha historia simple, sinxela, ben feita, ben caracterizada, cos actores facendo as cousas ben, é que... A ver, Jodie, querémola moito a Jodie, pero isto sentiuse como Doctor Who de verdade. E os episodios de Jodie non se sentían como Doctor Who de verdade. Non de todo. Era como que algo non... Eu era como que ela si tiña actitude doutora, así de tola Sí. tal, pero non acompañaban os episodios nunca. Que Russell T Davies sabe facer moi ben os guios e os diálogos. Si, con moitos detallitos así como Sí. ben. É que ten moitos momentos divertidos polo medio, así, pois, que puxes a perruca de repente David Tennant, Sí. que cando están pasando de fallado en fallado, de repente pasan por dentro dun home que está dormindo e todos como shhh, pero vai o MIP, mira e di MIP, MIP, e continúa andando. Pois ese tipo de detalles graciosos. Si, ou cando se encontra ca nai de Donna, está ela como... Non pode ser. Sí. Bueno, é o principio da caixa, cando lle quitou a caixa e puxo... Quita a caixa, me quedona, poña a caixa en plan, non? Pero si cando se encontra ca nai a través da porta, están Sí. como a falar a través da porta de fora, e así, é como... Sí, e despois entra e arrella un sopapo. Que bo momento do sopapo. É que ao final dicía Donna dicía yo doutor, pero a ver, por que ten que ser toda unha despedida contigo? Por que non podes vir de cando en vez, vir tomar un café, vir cear e tal? Eu pagaría por ver episodios do doutor ceando na casa de Donna, sabes? Sí. Porque xa me chega, non necesito argumento. Pois dicíamos os dos spin-offs, é así, Sí. que os spin-offs sean así. Sí, Días normales, días tranquilos. sí. Eso sí que me gustaría, sí que os vería. Foi genial, o sea, non sendo nada do que esperábamos, foi genial. Sí, ao final é que non tiña nada máis do prometido, é verdade. Claro, xa non podemos chamar serie nova, non? Eu non estou de acordo con eso. Porque agora aí vai haber un reset. Pero por qué? Porque di Russell T Davies. Claro, vai ser O a... sea, Russell T Davies é cando chegou, empezou outra vez. En 2005, nova era. Ahora, nova era outra vez. E cando volva no 2048, Nova era. nova era de Porque Davies, isto con David Tennant de Doctor. tamén tiene que ser nova era a de Steven Moffat, non foi. E a de Jodie chegaba a nova era tamén, mas non o fixeron así. Xa, mas desta vez, é que ten en conta que cambiou todo. Non cambiou nada, están eles, Xa, como sempre. sí, pero ata agora era a BBC que non facía, agora é a BBC coa produtora Bad Wolf, que é a de Russell T Davies, como produtora propia, e con diñeiro de Disney. Entón, hai moitas cousas aí que van mudar, entón, non sei. Tenemos que ver como acaban os especiais, a ver se se xustifica que comece unha nova era ou non. Ai, veremos máis, porque non saliron os tres a ver. Entón, este episodio era a Cera Estelar. O seguinte episodio é a Inmensidade Azul. E sai dentro dunha semana. Sí. Entón, este episodio acabou co doutor e Donna indo a non se sabe onde, pode ser calquera lugar, un final super aberto. Sí, cada tarde se ardendo, que novedad. Bueno, que xa está, que foi perfecto. Foi perfecto. perfecto. Doctor Who de antes, pero con tecnología de ahora. É sábado que ven xa. Sí. Ojalá. Sábado... Non, dijo si xa é ahora. Ah, non, agora é sábado este, non é o que ven. Sí. O que ven é dentro de 7 días. Xa. E despois non nos falta o terceiro. Entón, o terceiro que se chama Risadiñas. The Giggle. Traducirlo como Risadiñas. Risadiñas. Entón é a Cera Estelar, a Inmensidade Azul, Risadiñas, e despois, cando acaben estes tres, que o último dos tres é en decembro xa, non? E despois xa vai tocar o especial de Natal con Xuti Gato. Tengo ganas de velos, porque eu desde fora sempre estou como... O sea, antes de velos sempre estou como... a ver... E despois encantan, me seguro. Ai, Xuti, por favor, sen volver. A ver, nesa escena, que é o único que aparece, esa maneira de chiscar o ollo que ten, que fai un...
A ver, vai a ser un sassy doctor, pero moi sassy, probablemente, cuns lookazos, moi probablemente. Sí. Ojalá, o sea, eso é como o mínimo que pedimos. Que nos sirva looks e sassiness. Eu vin Sex Education única e exclusivamente por él, porque quería saber como... Sí, porque como decía Bela cando anunciaron que ia ser o próximo doutor, que foi hai 1 millón de anos. É claro, como que non queres que sea o mismo personaje, pero ao mesmo tempo queres que traia eses lookazos, así. Sí. E esa enerxía. Pero Sí, eu penso que hombre. é o propio actor que ten esa enerxía xa. Pode ser, sí. Estou-me decantando dunha cousa. Eu chorei moitísimo cando se regenerou David Tennant. Vou ter que pasar por iso outra vez. Sí. Non estou preparado mentalmente para pasar por iso outra vez. No. Xa, cando pensei que ia morrer Donna, eu xa estaba pensando, ui. Pero aí, ela era que non quería irse de verdad. Agora xa veu como en plan vamos a pasar uns episodios aquí de jijis, como o último capítulo de Giggle, os jijis. Sí, os jijis. Pois iso. Despedímonos por hoxe. A semana que ven gravemos outro vídeo falando do segundo episodio especial do 60 aniversario do Doctor Who, titulado A Inmensidade Azul. Medio que non teñen bicho. Teñen bicho máis proteína. Home, ninguén imaginaría que dai se originaría un doutor completo, porque é un doutor, non unha miñoca. Pero claro, iso foi para nós, para a xente que non tiña tanta nostalgia daquela era. Que xante esa? David Tennant, Peter Capaldi. O resto. Matt Smith, David Tennant, o resto. Jodie, o resto. Christopher Eccleston con Jodie, o resto. Christopher Eccleston con Jodie, sí. Sí. Empate técnico. Por riba, Capaldi. Non, por riba Matt Smith, por riba Capaldi, por riba Tennant. Tampouco pode. Xa estiven atento. Porque ese tipo de detalles a min, como friki da lingua, interesame. Entón, Claro. Quedaron ricas as castañas. quedaron. Ai, para ser... Pasar a raparapas. E ainda así eu penso que o Xuti Gatwa vai ser a primeira vez na historia que o doutor vai ser máis novo que a min. Eso é como ver Friends agora é así. Xa, non, peor, porque ata agora os doutores sempre eran máis vellos que a min. Así che custa Peter Capaldi. No, cando comezou Matt Smith, eu era máis novo que Matt Sí. Smith. Sí. Claro, entón, cando comezou, tiña Sí, 20 claro. non sei cantos, pero eu tiña 20 menos. Uh-huh. Cando comece Xuti Gatwa, eu vou ser máis vello que Xuti Gatwa. Home, é que cada máis novo que Xuti Gatwa, cantos anos ten? Ten demasiado poucos. Non me gusta que O sexa sea, máis novo. novo que Matt Smith no seu momento. Facía adolescente en Sex Education. Sí, é verdad. No, Fala mentres o meiro. 31! ten 31 anos. É de 92 como a min! Ah, entón non, é do mesmo ano que a ti. Sí. Pero é máis novo que a É mí. máis